Neste vídeo imos a ver como se determina a orde de reacción a través dun método que se coñece como método das velocidades iniciais. A orde dunha reacción só pode ser obtido experimentalmente, non hai un método teórico para calculalo. E hai distintos métodos para facelo. Un deles, o que vamos a ver neste vídeo, é o método das velocidades iniciais. Neste método, o que se fai é medir as velocidades iniciais dos distintos reactivos, mantendo as concentracións de todos os reactivos constantes agás unha, e ver como esa variación nese reactivo, na concentración dese reactivo, afecta a velocidade. Por exemplo, se ao duplicar a concentración dun reactivo, a velocidade se multiplica por 4, é dicir, se cuatriplica, se pode deducir, como veremos a continuación, que a orde parcial respecto a ese reactivo é 2. Se o que ocorre é que a velocidade non aumenta ao modificar a concentración dun reactivo, aseguraremos que a velocidade é de orde 0 respecto a ese reactivo, posto que a concentración dese reactivo non está afectando a reacción. Se ao duplicar a concentración inicial dun reactivo a velocidade tamén se duplica, a reacción será de orde 1 respecto a ese reactivo. Como nunha reacción química hai varios reactivos, teremos que desenvolver distintos experimentos, posto que para cada reactivo temos que coñecer a orde de reacción coa que contribúe esa orde parcial e poder ao final establecer a orde total da reacción. Como mellor se ve isto é a través dun exemplo. Neste exercicio imos a resolver un exercicio típico de determinación da ecuación da velocidade da reacción. Temos unha reacción con dous reactivos, hidróxeno e monóxido de nitróxeno, e temos 3 experimentos recollidos nunha táboa. E a partir destes resultados desta táboa me indican que determine a ecuación de velocidade da reacción. Bueno, o primeiro que temos que facer é escribir a ecuación da velocidade de reacción, onde aparecerán os términos M e N, é dicir, esos superíndices, esas ordes de reaccións parciais para o hidróxeno e NO sin número, posto que é o que teño que determinar. O que teño que determinar son esas ordes parciais para estes dous reactivos. Como só teño dous reactivos, vou a ter que calcular a orde parcial primeiro para un, é dicir, podemos comenzar co hidróxeno, é dicir, teño que coñecer o valor de M, e despois volverei a facer o mesmo para o NO, é dicir, calcular a orde de reacción para o NO, é dicir, determinar o valor de N. Estos exercicios se soen facer en etapas. Como o primeiro que quero determinar é a orde parcial respecto a hidróxeno, é dicir, o valor de M, o que teño que escoller son dous experimentos en donde se manteña constante o outro reactivo, é dicir, onde se manteña constante a concentración de NO. Polo tanto, teño que fixarme na gráfica e verei que aqueles experimentos onde se mantén constante a concentración de NO é o experimento 1 e o experimento 2. Polo tanto, aplicarei a ecuación da velocidade para o experimento 1 e para o experimento 2. Bueno, sustituímos na ecuación os datos. Para o experimento 1, a velocidade de 5,40 por 10 elevado a menos 5. A concentración inicial de hidróxeno son 1,8 por 10 elevado a menos 3, e iso está elevado a M. E por outro lado, a concentración de NO2 era de 2,1 por 10 elevado a menos 2, e iso teríamos elevado a N. Facemos o mesmo para o experimento 2. Neste caso, a velocidade era 10,80 por 10 elevado a menos 5. A concentración inicial de hidróxeno é 3,6 por 10 elevado a menos 3. De novo elevamos a M. E a concentración inicial de NO, que era que se permanecía constante, de 2,1 por 10 elevado a menos 2 e elevado a N. Ahora o que facemos é dividir ambas expresións e as simplificamos. Dividimos a segunda entre a primeira. Acá é constante, polo tanto, se simplifica. A concentración de NO elevado a N tamén é constante, tamén se simplifica. Agora, simplemente teño que dividir 10,80 por 10 elevado a menos 5 entre 5,40 por 10 elevado a menos 5 e dividir 3,6 por 10 a la menos 3 entre 1,8 por 10 elevado a menos 3, posto que, recordade, polas propiedades das potencias, dado que teñen o mesmo exponente, dividimos as bases. A ecuación queda moi simplificada, 10,80 entre 5,42 e 3,6 entre 1,8 e 2, é dicir, teño que buscar o valor de M de tal forma que 2 elevado a M me dé 2. Claramente, M ten que tomar o valor de 1.
Xa temos, por tanto, a orde parcial respecto ao hidróxeno. Temos que repetir exactamente o mesmo, pero para o nitróxeno, como veremos a continuación. Do mesmo xeito que fixemos para o hidróxeno, para calcular a orde parcial respecto ao NO, temos que empregar a mesma metodoloxía. Temos que escoller dous experimentos onde permaneza constante a reactivo que non queremos analizar, é dicir, o hidróxeno, e varíe a concentración inicial de NO. É dicir, temos que coller o experimento 1 e o experimento 3, onde a concentración de hidróxeno permanece constante e a concentración inicial de NO é a que varía. Agora, o que facemos é sustituir os valores do experimento 1 e o experimento 3 na ecuación de velocidade. Se nos fixamos na concentración de hidróxeno, como xa coñecemos a orde parcial que vale 1, xa poderíamos sustituir o valor de m por 1 e xa resolver con este dato. De todas formas, como vai a permanecer constante, na ecuación vai a ser un término que vai a desaparecer. Pois como fixemos no apartado anterior, sustituímos os valores. No experimento 1, a velocidade era de 5,40 por 10 elevado a menos 5 e o valor das concentracións iniciais eran de 1,8 por 10 elevado a menos 3 para o hidróxeno e de 2,1 por 10 elevado a menos 2. No caso de NO2, como non sabemos cal é a orde de reacción, colocaremos o valor de M, pero para o hidróxeno, como xa sabemos que orde 1, xa poderíamos sustituílo. Para o experimento 3 facemos exactamente o mesmo. A velocidade de 4,86 por 10 elevado a menos 4. Sustituímos o valor da concentración inicial de hidróxeno, que neste caso é o mesmo porque permanecía constante, 1,8 por 10 elevado a menos 3 elevado a 1, e a continuación tamén a concentración inicial de NO, que é 6,3 por 10 elevado a menos 2, e de novo o elevamos a M. Agora dividimos o experimento 3 entre o experimento 2 para que así nos dé un termo maior que a unidade e non unha fracción. Dividimos os termos que podemos dividir e simplificamos aqueles. Por un lado, as constante K vaise da ecuación, a concentración de hidróxeno tamén vaise, para a concentración do NO, dado que teñen o mesmo expoñente, o que facemos é dividir as súas bases e nos vai a dar un resultado xa moi simplificado como nos pasou no apartado anterior. Temos que calcular o valor de N. Para estes exercicios que son sinxelos non é necesario aplicar logaritmos, senón, se for algo máis complicado, como veremos nas ecuacións ácido-base ou en outro tipo de reaccións, veremos que temos que aplicar as propiedades dos logaritmos. Neste caso, é bastante sinxelo intuir que n ten que valer 2, porque así 3 elevado a 2 dame 9. Xa temos as ordes parciais respecto ao hidróxeno e respecto ao NO. Só nos queda escribir a ecuación global da velocidade de reacción. Como vemos, queda da seguinte forma. V vai a ser igual ao constante K multiplicado pola concentración de hidróxeno elevado a 1, xa que é de orde 1 respecto ao hidróxeno, e multiplicado pola concentración de NO elevado a 2, posto que era de orde 2 respecto ao NO.